Desta volta vou vos comentar un pouco, imos falar da virtualización en cloud e utilizarei a ferramenta de AWS de Amazon, vale? Entón, eu creíme unha conta, vale, a través do IE San Clemente, na que a través do AWS Academy, bueno, podo acceder ás súas os seus servizos, e dentro dos seus servicios pois ofrecen unha delas é a virtualización, vale? Vou á plataforma e aquí tedes o como panel de control con todos os recursos, non? Básicamente isto está centrado en cursos, podelo ver por aí, pero bueno, o que nos ocupa neste caso, como estou falando de virtualización por cloud, nada, sería atopar algún curso, vale, que permitise activar ou encender o que son os laboratorios, vale? Cos laboratorios é onde eu podo levantar as máquinas virtuais. Entón, imos á opción de LMS e aí vemos este sería o panel de control do meu usuario. Aí vemos, pois, de un pouco de outro xeito, todos os accesos á formación que teño disponible, e o que vos dicía, do que se trataría de buscar algún curso que tivese que tivese estes laboratorios para poder lanzar a máquina virtual, vale? Vemos un pouco por riba os tipos de cursos que hai, vale? Son un porrón deles, vale? Despois de moito buscar, nada, dirixo o meu historial, e no historial, como eu abrín fixadevos aí arriba, temos laboratorio 4.1 EC2, vale? Isto xa nos daría pé, xa nos facilitaría, vale, a posibilidade de lanzar máquinas virtuais, vale? Vedes aí un iconiño que pon AWS e un botonciño verde, vale? Eso é, premendo aí o que nos vai permitir é lanzar as máquinas virtuais que me interesen, vale? Xa vos digo, todo isto é bastante completo, pero nós imos ver só o lanzamento dunha máquina virtual. Con esta versión que temos nós no instituto, só podemos lanzar o Amazon Linux 2. Hai un montón de máquinas, pero, por recomendación dos meus compañeiros de mantemento, dixeronme que utilizaron a destas dúas, que o resto fallaban, vale? Escolles arquitecturas entre 4 bits, arquitectura de 8086, e nada, calquera desas dúas, seleccionades a máquina virtual, vale? É unha especie, é un Red Hat tuneado, vale? Non é un baseado nun sistema, non é un Linux baseado en Debian, está baseado en Red Hat, pero para o que nos ocupa, non estamos moi acostumados a traballar con Red Hat, pero xa vos digo, para o que nos ocupa que lanzala e conectarnos a ela, chega e sobra, vale? Temos aí as especificacións, memoria 1 GB, CPU, nada, collemos, xa nos pon aí apto para capa gratuita, non temos moito máis onde escoller, vale? Temos aí as características e importante, hai que conectarse a través dela, obviamente non temos contorno de escritorio, nin temos monitor, nin nada, hai que crear un par de chaves para a conexión por SSH, vale? Eu xa creei, antes de gravar este vídeo, xa, como vos dixen, estiven un pouco fedellando coas máquinas, e xa teño un par de chaves creadas, vale? Senón, o único que habría que facer é crealas e listo. Como vos digo, con ese par de chaves, despois cunha aplicación de estilo PuTTY ou tal, podémonos conectar. Eu utilizo esta que me falaron moi ben dela, que Movaxterm, que, realmente como un PuTTY, pero bastante máis, PuTTY, para que non sepa o que é un programa, é un clásico nas conexións que permite, conexións Telnet e SSH, Telnet xa non se adoita, pero SSH dun xeito, moi liviano, funciona moi ben, pero esta tamén está moi ben e, permite, as posibilidades de configuración son moitísimo maiores, vale? Entón, a vez abertas, xa vos digo, o que me interesa
e crear unha conexión por SSH, vale, co par de chaves existente, a esta máquina que en principio acabo de levantar, vale, a ver se funciona, se foi todo correcto. Confirmo que teño acceso ao arquivo de clave privada correspondente e lanzo a instancia, porque xa lle digo que xa lle dixen que teño o par de chaves creado, vale? Vexo as instancias e aí ten, bueno, teño dúas, porque unha foi a que executei noutro equipo e a outra é que acabo de crear. Lembrade que estas máquinas de AWS se apagan a un certo tempo, dicir, son máquinas de proba, non permiten a execución continua, co cal creo que unha hora e media, a partir da hora e media a máquina se apaga, teríades que lanzar unha nova, vale? Isto xa vos digo, para que nos ocupa, non que ver un pouco como funciona ou en que consiste a virtualización en cloud, bueno, unha das ferramentas máis famosas, que é a de Amazon. Aquí temos a IP, a DNS de IP pública, vale? Entón teríamos que conectarnos a bueno, esa máquina de aí, vale? Entón, creamos unha conexión SSH, poñemos o remote host, eso que pon aí, todo ese nome DNS, copiamos, pegamos, especificamos usuario non, porque xa vos digo que imos utilizar a chave privada, co cal o usuario e a chave non procede neste caso. Vale, estou abrindo noutra ventana o explorador, vale. Aquí teño as chaves, selecciono e, bueno, teño que hacer, non permite o logueo como root, vale? Tens que utilizar un usuario propio de esta máquina, que sería o EC2-user, vale? E damoslle a enter e me pon que a chave foi rexeitada. Isto pode ser porque abrise a mesma máquina, ou levantase unha máquina diferente coa mesma chave, ou este unha máquina levantada coa mesma chave. Vale, vou utilizar a outra. Volvo a poñer aquí o servidor, doulle a usar chaves privadas e collo a outro par de chaves, porque xerei dous, vale? Cun estou conectado noutro ordenador, a máquina sigue levantada e aquí vedes que a máquina levantou correctamente. Aquí tedes, vale? Isto sería unha consola, un CLI xa vos digo, dunha especie de Red Hat, vale? Funcionan os comandos típicos de Linux que xa vimos na clase, funcionan sen ningún tipo de problema. E bueno, xa tedes conexión a unha máquina creada, bueno, estou probando Joom e o xeito de xestionar os paquetes en Red Hat. Xa vos digo, estou bastante verde en Red Hat, pero bueno, si que alguna cousa me sona. E bueno, o que vos quería ensinar é eso, bueno, como conectarnos, como funciona este tipo de virtualización, vale? Como realmente unha vez nos conectamos, realmente non hai ninguna diferencia a estar nunha consola dun servidor ou estar nunha consola dunha máquina virtual en VirtualBox en local, ou a virtualización, xa vos digo, na nube, é dicir, non existen diferencias, vale? Aquí vemos as máquinas, ali ao final víamos as chaves, e bueno, isto, bueno, aí vai vos poñendo o tempo, xa vos digo, máis ou menos, creo, falo de memoria, pero creo que andaban as máquinas que vos permitía telas levantadas en hora e media, vale?